Cambados quere seguir apostando pola forza do seu sector enoturístico. Para aproveitar e consolidar os logros dos últimos 4 anos, José Ramón Abal deu forma a un plan estratégico de enoturismo. Por onde debemos continuar? Cales deben ser as liñas de traballo en estes próximos meses, en estes próximos anos? E este documento, que é un plan, é unha estrategia, un plan estratégico, é importantísimo para garantizar que Cambados siga ocupando esa posición privilexiada de liderazgo do enoturismo a nivel mundial. O documento está formado por 12 puntos e recolle como un dos obxectivos prioritarios dotar a vila dun evento potente no inverno. Isto pasaría por potenciar a recentemente creada Festa do Albariño de Inverno, que duraría unha fin de semana e celebraríase na Ponte da Constitución no mes de decembro. Pois nos próximos anos intentar conseguir que nesa fin de semana, porque xa falamos de que ese evento non se faga só un día, senón toda a fin de semana, de venres a domingo, intentar pois que pasen en torno a 20.000 personas. A promoción desta festa comezaría xa no mes de agosto, aproveitando o tirón da Festa do Albariño. Para esta importante cita, a proposta de José Ramón Abal pasa por crear unha comisión de organización ou de seguimento que dé a voz a todos os actores implicados. Todo o sector, hostelería, comercio local, todas as administracións públicas e, evidentemente, todos os partidos políticos. Isto digo que é importante porque ahora a proyección que ten a festa é internacional e contar coas suxerencias e coas aportacións de todos tamén é fundamental. Outra das accións claves fixa a atención no Museo do Viño. O edil recoñece que as instalacións están infrautilizadas, por iso aposta pola súa reformulación, actualizando as exposicións e dotando de máis persoal. Tamén propón abrilo o sector. O Museo do Viño debe ser ese espacio común para as adegas, para as asociacións de viticultores, asociacións de adegueiros, para levar a cabo aí actividades, eventos. Manter o enobuxe a festa da vendima, estreitar os xermanamentos con Cigales e a Bretaña francesa, seguir celebrando o Día Europeo do Enoturismo e incrementar a promoción internacional da oferta enoturística cambadesa son outros dos deberes que se pon a Concellería neste plan.